seguir mantendo a presencia dos centros no exterior, e para iso non hai outro camiño en moitos casos, e insistimos moitas veces que en unirse a unión fai a forza, e creo que todos tedes claro os sitios onde iso é máis necesario. Seguro que non é tan necesario nuns sitios como en outros, pero en algún sí que é moi necesario, en algún xa se fixo, e polo tanto queremos que aqueles onde sexa necesario se siga facendo. E onde non sexa posible facer unha fusión, por chamarlle así, ahora que estamos falando aquí da fusión dos concellos tamén, polo menos traballar moito máis en común todavía, e moito máis en unión, e moito máis a cooperación do que se veu facendo. Creo que eso sería o primeiro encargo no que vamos a seguir insistindo, non só cada vez que teñamos ocasión de dicirlo personalmente, senón pois a través das medidas, do apoio e de todo aquelo que faga a Xunta de Galicia relacionado con migración. E outro, que tamén é lóxico, seguro que vos sodes os primeiros en daros conta, bueno, e vendo aquí, ademais, a presencia dos que estades, se fai todavía máis evidente que xa se está facendo, que é a renovación da xente que ten que estar a fronte de todos os centros directivos, de todas as asociacións, en definitiva, da galeguidade polo mundo.